Este 20 de xaneiro é un día triste para esta casa e estou segura que tamén para vostedes. Acaba de deixarnos a nosa compañeira Mabel Montes, con máis de 25 anos de servizo nos informativos da CESAC. Sempre será recordada por ese estilo tan seu de contar o tempo. Delgadiña, da cintura como a palla do centeo. Mabel do que máis disfrutaba era do uso do riquísimo léxico que ten o galego para falar do tempo. Ballón, chaparrada, solleiro... O sábado rózanos apenas unha fronte que deixaría sobre todo nubes e algunha orballada. Chegou ao departamento despois de pasar por varios espazos do servizo de informativos. Únese no 2012 a Ana Celia, Noelia e Diego. O seu traballo destaca polo rigor e a proximidade. Seguiremos con tempo anticiclónico, con ceo azul. Licenciada na promoción de 98, chega de prácticas a TVG. Unha das primeiras paradas é o Galicia Noticias, unha especie de máster da profesión, onde percorre cañeiras, aldeas e parroquias, dándolles voz aos veciños nos seus problemas cotiáns. Xa daquela destaca por un estilo propio e por un gusto exquisito no emprego da nosa lingua. Na Escola Infantil Raiola o vencellamento co galego vai máis alá do nome. Mabel traballaba cunha mirada propia e precisa, sempre dende un pensamento de país, da xente. Na última etapa pasa a formar parte da redacción da Radio Galega. No seu programa Atmosféricos achegaba reflexión aos temas do tempo, cunha calidade exquisita. Volverá a deixar unha xornada ou polo menos unhas horas centrais do día cálidas. Mabel Montes déixanos unha profunda tristeza aos seus compañeiros e amigos, pero tamén un sentimento de orgullo pola fortuna de poder compartir tanto. Pasen feliz noite. Adeus.